Que tal? Boas tardes. A primeira folga xeral de médicos en 30 anos estáse notando nos hospitais e centros de saúde de toda España. Os convocantes falan dun seguimento do 80% nos hospitais. O Sergas rebaixa a repercusión aquí en Galicia o 17%. Os facultativos piden, entre outras reivindicacións, que as gardas conten como tempo traballado para a xubilación. A desta semana é a primeira das 5 semanas de folga convocadas de aquí a xuño, unha por mes. O recibo da luz abarátase pros veciños que están na contorna do Parque Eólico do Mondigo, que comparten os concellos de Ribadeo, Trabada e Barreiros. 500 veciños que pagarán ata un 80% menos no recibo. A Alfonso Rueda destaca que este modelo é exportable a outros parques en Galicia. Isto que queremos seguir facendo faise aínda máis incomprensible as oposicións e os problemas que estamos vendo, os obstáculos, o último, ese recurso anticonstitucional para impedir as repotenciacións. Pedro Sánchez asina cos sindicatos e sen empresarios a suba do salario mínimo interprofesional que aprobará mañá o Consello de Ministros. Queda fixado en 1.221 euros mensuais, con carácter retroactivo dende xaneiro. A patronal quedou fora do acordo e Sánchez foi contundente, arremeteu contra os empresarios e pediulles que paguen máis. Y yo hoy le pido a la patronal que también cumpla su parte, que paguen más. Cando aínda non recuperaran a normalidade, o lume regresou. A Comisaría da Policía Nacional de Santiago volveu vivir momentos de tensión esta mañá. Volvía a saír fume por unha das ventás do edificio a apenas uns días despois do incendio do pasado xoves. Segundo as primeiras informacións, o foco reactivouse na zona dos vestiarios. Unha carreira ilegal en Toledo estivo a piques de acabar en traxedia. Este coche derrapou e acabou levando por diante varias persoas que estaban vendo a carreira. Ao volante ia un rapaz de 25 anos que xa está detido. E tamén temos que falar de Entroido porque estamos nun dos días grandes. Enlace é o chamado luns borralleiro. Esta mañá a Praza da Picota volveu ser escenario da gran batalla da Farrapada. Trapos cheos de lama que voan en todas as direccións e esta tarde será a Baixada da Morena. Deportes, o Deportivo volveu de Castelló cunha derrota. Os branquiazuis perderon en Castalia por 2-0. Este disparo de Mario Soriano foi a ocasión máis clara do Deportivo ante un rival que demostrou maior acerto ofensivo. Con este resultado, o Castellón sitúase como líder en solitario de segunda e o Deportivo queda a 5 puntos do ascenso directo. No tempo non temos grandes novidades que contarlles. Comezamos a semana con chuvias e ceos grises. No mar hai aviso amarelo e as temperaturas soben un chisco. Os veciños do Parque Eólico do Mondigo, na Mariña Lucense, van pagar un 80% menos na factura da luz. A Xunta acaba de aprobar este desconto que permite a Lei de Recursos Naturais de Galicia. Gloria. Si, Marta, efectivamente, a Xunta quere que Galicia xestione os seus propios recursos. Por iso, ese Parque de Mondigo na Mariña Lucense vai ser o primeiro sen apoios estatais que aplique de xeito directo os descontos. Como os decides, os beneficiarios van ser en torno a unhas 500 familias que viven nun radio duns 2 kilómetros do parque. Para solicitar esa rebaixa na factura da luz, a Xunta vai activar unha páxina web na que poder facelo directamente. Alfonso Rueda dixo que, ademais destos descontos aos veciños, haberá tamén descontos para as empresas. A última compra da empresa Recursos de Galicia é por 75 millóns de euros o Parque Eólico do Mondigo entre os concellos de Ribadeo e Trabada, onde xa hai 11 aeroxeradores en funcionamento. A partir de agora, todos os veciños que vivan a menos de 2 kilómetros pagarán un 80% menos pola factura da luz. Para tramitar a solicitude vai ser moi sinxelo, tendrán que subir as facturas eléctricas de meses anteriores e tamén verificarase que a vivenda dos solicitantes se atopa efectivamente dentro dese radio establecido.
O presidente da Xunta lembra que este era o obxectivo da Lei de Recursos Naturais de Galicia e avanza que queren apostar por este modelo noutras zonas. E por iso isto que queremos seguir facendo faise aínda máis incomprensible as oposicións e os problemas que estamos vendo, os obstáculos, o último, ese recurso anticonstitucional para impedir as repotenciacións que unha lei aprobada polo Parlamento Autonómico decidira para Galicia e que tamén terían un impacto en todas estas medidas. O do Mondigo será o primeiro parque que aplica o desconto directo na factura, do que se beneficiarán unhas 500 familias. E o presidente da Xunta celebrou que Estelantis lograra a conexión á rede eléctrica de moi alta tensión. Di que era unha bella proposta do PP. Alfonso Rueda pidelle ao Goberno Central que faga o mesmo con outras empresas galegas. Iremos coñecendo, supoño, durante estes días, outras resolucións respecto ás moitas peticións que a Xunta de Galicia plantexou, esta era unha delas tamén, respecto á conectividade e á necesidade de potencia e de enganche a red que teñen moitas industrias que hai en Galicia, as que hai e as que se queren instalar. Seguimos falándolles de enerxía. A eólica mariña é unha alternativa que vai tomando forma en España. O Goberno iniciou os trámites para convocar a primeira poxa de adxudicacións dos parques que se van instalar na costa. Para o BNG é algo apresurado e manifesta a súa oposición. Populares e socialistas ven unha oportunidade e piden que non afecte o sector pesqueiro. Nas próximas semanas o Ministerio de Transición Ecolóxica adxudicará as primeiras instalacións de eólica mariña. Para o PP trátase dunha oportunidade non só enerxética, senón tamén industrial. O que é a cadea de valor da industria local, como pode ser os estaleiros, a industria auxiliar, os centros tecnolóxicos, etc. Din os populares que a eólica mariña debe ser compatible coa pesca e os socialistas bogan na mesma dirección. Apostamos, evidentemente, pola eólica marina, sempre con equilibrio, evidentemente, respeto, ponderar os intereses tamén da nosa flota pesqueira, porque é básico, non? No BNG poñen a proa uns proxectos que se están a desenvolver, din eles, con demasiadas presas. En todo caso, había que ter antes estudos previos sobre o impacto que tería esa actividade, tanto no sector pesqueiro como tamén na biodiversidade. Ata o día 24 deste mes, as empresas e as administracións públicas poden facer as súas achegas para establecer as bases desa primeira poxa da eólica mariña. O presidente do Goberno asina cos sindicatos e sen a COE a suba do salario mínimo interprofesional. Vai ser de 1.221 euros ao mes dende xaneiro. Había 6 anos que Sánchez non ía a este acto, hoxe foi a primeira vez que acompañou a Yolanda Díaz na sinatura. O presidente estivo moi belixerante cos empresarios, María Cheda. Si, Marta, cargou contra os empresarios, contra a patronal por non estar presentes nesta sinatura e asegurou teñen que pagar máis porque terán máis beneficios. Os empresarios polo de agora gardan silencio, pero esta non é a única curiosidade do día. Tamén a presenza, como ben dicías, de Pedro Sánchez nun acto destas características dende o ano 2020 non acodía cando aínda gobernaba con Podemos. Así que hoxe estaba buscada esa imaxe de unidade, de concordia, de boas palabras entre Pedro Sánchez e Yolanda Díaz cun salario mínimo que sobe 37 euros ao mes. O presidente do Goberno súmase á firma da suba do salario mínimo por primeira vez con Yolanda Díaz como ministra. Pedro Sánchez apunta a ausencia da patronal neste acto e advierte. Aquí, cuando toca apretarse el cinturón, nos lo apretamos todos y cuando toca repartir beneficios, los repartimos entre todos y entre todas. Unha presenza de Pedro Sánchez que quixo destacar a vicepresidenta segunda nunha data importante, dixo, para os traballadores. Con acuerdos y con desacuerdos, y por eso me dirijo al presidente del Gobierno, siempre has estado en el lado correcto de la historia. Os sindicatos ven nesta suba un paso para avanzar no crecemento económico. Ha sido una variable clave para reducir la desigualdad salarial en nuestro país y particularmente para reducir la brecha salarial entre mujeres y hombres. E piden que a suba se estenda ao resto dos salarios. ¿Cómo van a poder decirnos que no pueden subir un 3,1% los salarios con unos márgenes empresariales que van a pasar del 13% en el año 25? Os empresarios non respaldan o acordo. Con esta subida del salario mínimo se está rompiendo la negociación colectiva, se está invadiendo los convenios. En un montón de comunidades autónomas el salario mínimo está por encima del salario medio. A suba do salario mínimo levarase mañá ao Consello de Ministros.
Sánchez estivo tamén nun acto para poñer en marcha o fondo España Crece. Mobilizará 23.000 millóns de euros, son cartos públicos e privados, cos que se financiarán 15.000 vivendas ao ano. Un anuncio acollido con reservas e moitas críticas tanto dende a esquerda como da dereita. O Fondo España Crece, creado polo Goberno, aposta pola colaboración pública a través do ICO e os inversores privados. El fondo extenderá al inversor privado una alfombra roja, pero no para especular con un derecho constitucional, sino para construir un hogar para la mayoría de aquellos ciudadanos y ciudadanas que hoy tienen una dificultad, cuando no una imposibilidad de poder llegar a acceder a una vivienda. A posta en marcha deste fondo é para Podemos outra medida infame e patética en materia de vivenda do goberno de Sánchez. Tiene que dejar de hacer anuncios vacíos y lo que tiene que hacer es tomar medidas que vayan a la raíz del problema, y la raíz del problema se llama especulación. Críticas tamén dende o Partido Popular acusan a Sánchez de ofrecer un baile de cifras, pero sin ninguna concreción. Cada vez que hay un problema de corrupción en el entorno de Pedro Sánchez, él sale con una cortina de humo, como es esta, porque en viviendas solo hay humo y no hay viviendas destinadas a que los jóvenes puedan acceder a ella. E anuncian que a vindeira semana reprobarán no Senado a ministra de Vivenda, Isabel Rodríguez, pola pésima xestión. Os galegos que cobran pensións non contributivas van recibir unha extra de 218 euros. É un complemento extraordinario que fai a Xunta e que beneficiará unhas 36.000 persoas. Cobrarano antes de que remate o trimestre, nun pago único, sen necesidade de facer ningún trámite. Temos que ter unha calidade de traballo que permita que nos exerzamos o que é a nosa responsabilidade civil e penal dunha maneira adecuada, temos que ter un tempo de descanso adecuado e temos que ter unha remuneración adecuada. Son peticións de médicos de toda España que hoxe inician unha nova campaña de folgas. Piden un estatuto profesional propio, din que as súas necesidades non se recollen no acordo do Ministerio co conxunto do sector sanitario. Huelga en Madrid, vaga en Baleares, folga aquí en Galicia. Médicos de toda España secundaron hoxe a primeira xornada do novo calendario de paros. Reclaman que as gardas deixen de ser obrigatorias e que teñan máis retribución. Lo peor que puede haber es que un paciente sea tratado por un médico agotado, cansado, después de una sobrecarga asistencial importante y guardias maratonianas. A nosotros nos da igual el color de quién gobierne en las autonomías o en el ministerio. Lo que queremos es que dejen de lanzarse la pelota de unos a otros. ¡Explotación! ¡Es explotación! En Galicia, médicos do Álvaro Cunqueiro curtaron o tráfico diante do Hospital de Vigo. O Sergas estima que a folga ten un seguimento do 16,8%. Non se pode simplificar, non se pode dicir que os médicos estamos a pedir privilexios, non se pode dicir que os médicos estamos a pedir cartos. Estamos a falar da sostenibilidade do sistema sanitario. Vai haber unha fuga de talento e a xente xoven que agora se está formando vai a ter, por exemplo, a posibilidade de marchar a Europa. Ainda que é unha folga contra o Estatuto Marco do Goberno Central do Estado, pois as consecuencias as imos a pagar aquí en Galicia. A folga está convocada por distintos sindicatos médicos. Os sindicatos maioritarios si asinaron co Ministerio o acordo do novo Estatuto Marco pro conxunto do persoal sanitario. En Galicia, a Xunta anunciou un investimento de case 20 millóns de euros para atraer 60 novos investigadores á sanidade pública e para formar máis de 2.000 médicos e especialistas cada ano. O Goberno galego tamén licitou a segunda e terceira fase de ampliación do Hospital da Mariña en Burela. Vanse investir 33,5 millóns de euros. Imos ampliar un 50% o espacio de urxencias e do PAC, do punto de atención continuada. Vanse renovar as instalacións do Hospital de Día, de Medicina Preventiva, de Paliativos ou de Hospitalización a domicilio e haberá tamén melloras nos quirófanos ou nas áreas de rehabilitación, nas áreas de REA. E ollo a iniciativa que se vai empezar a aplicar en Cataluña. Contámoslla polo chamativa que é. Van ter máis fondos os centros de saúde que non alonguen as baixas dos pacientes de xeito excesivo. A Generalitat quere vixilar en especial as baixas de saúde mental e as de lesións.
O CIS insiste en que o Partido Socialista sería o máis votado se houbera eleccións xerais a día de hoxe. No seu primeiro barómetro despois das eleccións de Aragón, o organismo que dirixe Tezanos dalle unha vantaxe aos socialistas de case 10 puntos sobre o Partido Popular. Sube Vox e hai un trasvase de votos dende Sumar cara Podemos. O Bloque Nacionalista Galego perde unha décima e queda no 0,8% de intención de voto. Ben diferentes son o resto de enquisas que se publican hoxe, segundo a de NC Report para La Razón. O PP sería o partido máis votado con entre 142 e 144 escanos, a máis de 40 deputados de diferenza sobre os socialistas, a segunda forza. Vox está por riba dos 60 deputados, Sumar cae aos 9 ou 10. Podemos pode lograr entre 2 ou 3 e o BNG sacaría 2, un máis do que ten agora. Nesta mesma liña temos outra enquisa que tamén se publica hoxe, sociométrica, por xornal El Español, titula que a esquerda tería o peor resultado en medio século, non pasarían dos 113 escanos os socialistas. Se houvese hoxe eleccións, o PP sería a forza máis votada con 140 deputados, o PSOE pois non chegaría aos 100. De novo, destaca a suba de Vox con ata 66 deputados, Sumar 11, Podemos 4 e o BNG obtería 2 escanos. A nivel estatal xa se respira un ambiente preelectoral. Con vistas ás xerais, os partidos á esquerda dos socialistas empezan a organizar unha nova candidatura unitaria mentres o PP ten de pontes con Vox. Es unha semana crucial para las izquierdas. Primeira cita, o mércores. Gabriel Rufián organiza en Madrid un acto para propor unha nova alianza de esquerda. Sumar acudirá, pero non Podemos. Unha charla. Os de Belarra tampouco irán o sábado á presentación da nova alianza de Sumar, Izquierda Unida, Más Madrid e os Comuns. La solución a Sumar, yo dudo mucho que sea Sumar 2.0. Por agora non se sabe quen vai liderar esa confluencia. Yolanda Díaz nin sequera confirmou aínda a súa asistencia. Aclarará a lo largo de esta semana, en base a la agenda, si asistirá o no. Polo lado da dereita, o PP ten de pontes con Vox para sacar adiante os gobernos de Extremadura e Aragón. E como xesto, os populares apoiarán esta semana unha moción para prohibir o burka en espazos públicos. O debate xa está aberto. Si el Partido Popular, a golpe de lo que sea, se mueve en la dirección correcta, aunque no crean en ella, pues miren, pues bienvenido sea. No se puede decir que uno es feminista y al mismo tiempo asumir las políticas negacionistas y machistas de Vox. Ese feminismo que defiende el burka o el niqab en nuestro país, que desde luego son feminismos que no se entiende. A iniciativa podería sair adiante co apoio de Junts. El Confidencial publica este luns unha exclusiva sobre un dos homes de confianza de Sánchez. Segundo este digital, Borja Cabezón, actualmente adxunto á secretaria de Organización do PSOE, valeuse dunha trama de empresas falsas e de homes de palla de Costa Rica para ocultar os seus ingresos desviándoos ao estranxeiro e non pagar impostos en España. O PSOE nega a información. O PP pide explicacións. El PSOE al final no es un partido político, es una tabadera. Es una empresa fantasma para que se hagan ricos todos los amigos y familiares del presidente del Gobierno. E a que fora a presidenta do Adif e secretaria de Estado de Transportes, Isabel Pardo de Vera, asegura nunha entrevista no xornal El País que o exministro Ábalos, agora en prisión, tiña un poder absoluto dentro do goberno. Tamén di que ela non tiña coñecemento dos contratos a amigas de Ábalos en empresas públicas. A liña do AVE entre Madrid e Sevilla podería retomar as operacións entre mañá e o mércores. Ese é o prazo que calcula o ministro de Transportes, Óscar Puente, para finalizar os traballos de recuperación da vía tras o accidente de Adamuz que deixou 46 mortos. Precisamente o mércores fai un mes dese accidente. Neste tempo, os traballos de reparación da vía estiveron afectados pola cadea de temporais que azoutaron a península. Gandeiros e agricultores galegos van poder solicitar a partir xa desta semana as axudas da Política Agraria Común deste ano. Son preto de 220 millóns de euros a repartir entre 23.000 profesionais do agro. A Xunta asegura que seguirá liderando en Bruxelas a defensa de que se manteñan os fondos da PAC a partir de 2028.
E outras axudas, as das familias que pagaron en efectivo os libros de texto e material escolar e que sí se van poder beneficiar da desgravación na declaración da renda. A Xunta acaba de aprobar o proxecto de lei que lles permitirá beneficiarse dunha bonificación que por lei só estaba reservada para os pagamentos con tarxeta. Vai ser unha medida excepcional e poden acollerse todas as familias que cumpren o resto de requisitos. Calculan que 60.000 fogares galegos se beneficiarán desa desgravación por compra de material escolar. A Policía Nacional investiga se a morte dunha nena de 14 anos en Benalmádena está relacionada cun caso de acoso escolar. A pequena suicidouse este domingo no soto da vivenda familiar. Segundo a prensa local, os pais aseguraron que sufría acoso escolar no instituto onde estudaba. Unha enfermeira está en estado crítico despois de ser acoitelada no seu posto de traballo nun centro de saúde de Benicàssim, en Castelló. O presunto agresor e a súa parella foi detido no mesmo lugar en que atacou a muller. E Italia está en vilo polo caso dun menor de 2 anos ao que lle fixeron un trasplante cun corazón estragado. Como escoitan, a familia pidelle ao Papa que interveña para que o leven ao Hospital Pediátrico do Vaticano. Os médicos sinalan que non ven moitas oportunidades de que sobreviva. Javier Romero. Sí, a situación é moi dura, o corazón novo estropeouse porque non o coidaron ben durante o traxecto e cometéronse erros graves. Para conservarlo, precisan dun xeo e dunha caixa especial que permite manter o órgano en boas condicións e agora as autoridades están a investigar a 6 médicos do equipo implicado nesta operación por neglixencia. A familia pediu a intervención do Papa León XIV, pero os médicos do Hospital Pediátrico do Vaticano xa dixeron que non hai remedio. O trasplante foi a finais de decembro e desde entón o menor está en coma inducido. E isto pasou nun voo entre Turquía e o Reino Unido. Tiveron que aterrar de emerxencia en Bruxelas. 2 pasaxeiros iniciaron unha pelexa, e cando dicimos pelexa, é iso, con insultos racistas. Claro, María, acabaron detidos. Sí, Marta, que foi unha violenta liorta a bordo dun avión da compañía británica Jet2 gravada por varios pasaxeiros cos seus móviles, o que xa se fixo viral. Nas imaxes vese como varios homes intercambian puñadas e empurróns e mesmo a tripulación tratou de recuperar sen éxito o control do avión e incluso algúns viaxeiros tamén interviron para separalos e un deles incluso chegou tamén a inmobilizar a un dos agresores. Pero ante a gravidade do altercado, o comandante decidiu desviar o voo e aterrar de emerxencia, como dicías, aquí en Bruxelas por motivos de seguridade. Xa en terra, a policía detivo os 2 implicados e sen eles o avión continuou rumbo ao aeroporto de Manchester, o seu destino. A aeroliña confirmou que os 2 detidos terán prohibido voar coa compañía de por vida e que lles reclamarán os custos do desvío. Volve ser noticia Martiño Ramos, o profesor de Ourense, exmembro da formación política En Marea, detido en Cuba por violar en Galicia unha menor. O Ministerio de Educación ditaminou que perdeu a súa praza de funcionario a petición da Consellería. A sentenza é firme, está condenado a 12 anos de inhabilitación absoluta. A expulsión do corpo de profesores publicouse hoxe. A Policía Nacional en Santiago pretendía volver á normalidade na atención ao público este mesmo luns, pero non puido ser. O incendio que se iniciaba o pasado xoves aínda non está totalmente extinguido e, de feito, Demetrio, esta mañá reactivouse. Volvía a sair fume por esas fiestras que tes ao teu carón? Sí, de feito houve un momento de tensión e de preocupación entre o vecindario, pero afortunadamente hai que dicir que o que se sucedeu esta mañá neste edificio da Comisaría de Policía Nacional foi unha reactivación nunha parte dese incendio da semana pasada que continúa aínda con as temperaturas moi elevadas. De feito está completamente illado, non se pode acceder ao seu interior, tan só permanecen dentro os equipos de bombeiros para ir arrefriando as consecuencias do incendio da semana pasada. Conseguiron extinguilo rapidamente, pero os efectos pódense ver moi claro na fachada. Volvemos a ver que era na mesma zona da outra vez, para nosoto -4. Entramos, vimos que eran os rescoltos, vale, que vaciaran a auga que quedara acumulada e volverse a iniciar o lume nunha zona moi puntual. Levounos un anaquiño que localizar exactamente cal era a zona, pero nesta vez foi bastante máis fácil de controlar e, volveuse a botar auga e deixala un pouco inundada e refrescando a zona para poder controlarla.
Outro incendio en Poio obrigou o desaloxo dos veciños dun edificio de madrugada. O lume calcinou unha planta por completo. Así quedou a fachada deste edificio da avenida de Seara, en Poio, tras un incendio que se produciu contra 7:20 desta mañá. As lapas orixináronse no primeiro andar do inmoble por causas aínda descoñecidas para posteriormente estenderse ao segundo a través do balcón. Ata o lugar desprazáronse en primeira instancia emerxencias de Sanxenxo e os bombeiros do Salnés. Tamén interviron efectivos do Parque de Pontevedra. O que tiñan é un lume xa roto por fachada, é dicir, que salía pola fiestra as lapas e afectaba a planta segundo andar da vivenda. E a dotación de aquí, de arriba do mío, xunto cos compañeros de Sanxenxo, empezaron a facer a extinción do primeiro andar. Por mor das elevadas temperaturas que acadou, a extinción do incendio prolongouse até pasadas as 8 da mañá. As lapas calcinaron na súa totalidade o primeiro andar e causaron importantes danos materiais no segundo. Con todo, non comprometeron a estrutura do edificio nin houbo que lamentar feridos nin vítimas, pois a única persoa presente no inmoble cando se iniciou o incendio foi quen de refuxiarse temporalmente no balcón e abandonar a propiedade antes da chegada dos servizos de emerxencias. Como consecuencia do incendio, quedou totalmente afectada o primeiro andar, os cerramentos que estaban máis cercanos a esa estancia, e despois o balcón do segundo andar e tamén parte da fiestra e do recinto do interior. Se ven os primeiros indicios apuntan a que a orixe do lume podería ser eléctrica, dende os servizos de extinción apuntan que aínda é cedo para determinar unha causa. E estás investigando o incendio dunha lancha no porto de Camariñas, porque se pensa que foi intencionado. Aínda cheira a queimado e non é para menos, porque as lapas cebaronse nela. Ardeu en 3 tempos. Según me dixeron que ardía ás 3 da mañá. Viñeron os bomberos, apagaron, e despois pagaron e despois aí ás 10 da mañá outra vez. Tiveronme que axudar con outra embarcación a remolcala para esta rampa de aquí e todo. Trouxámola por náutico e reavivou outra vez no náutico aí. 3 veces se reavivou, non se apagaba. Levaba un mes amarrada a porto como o resto da frota, descártase un accidente. O sol non arde, se non lle mete lume non arde. Isto tuvo que, non sei. A Policía Científica buscará restos dun posible acelerante, pero de por sí o propio material do casco. Ser fibra, como este acante, planta seguido. A pé de porto falase, sospeitas, especúlase cunha posible vinganza, cun axuste de contas, porque a lancha tamén é propiedade dun dos coñecidos como Ximelgos de Carballo, 2 irmáns que estiveran relacionados con narcotráfico, pero quen se fai cargo dela. Aquí non me agrada nada. Agora non teño nem moitos inimigos nem nada. Agora bastante ben con todo o mundo. Andaba as nasas e o palangre, a baixura en xeral, pero sobre todo o polvo. Contaban con poder volver ao mar en canto calmar o tempo, pero non vai poder ser. É un golpe duro. O motor foi feito de novo, a electricidade foi feita de novo hai 2 anos tamén. Estaba prácticamente toda noviña. Estiman as perdas nuns 100.000 euros. Este é o momento en que en plena noite un helicóptero de salvamento marítimo rescata 5 tripulantes dun veleiro holandés. Afundiu ao suroeste da illa de Gran Canaria. Os rescatados, 4 homes e unha muller, foron recollidos da balsa de supervivencia. Navegaban de Tenerife a Gran Canaria cando o seu veleiro sufriu unha vía de auga. O condutor deste coche branco é un mozo de 25 anos que está detido. Atropelou varias persoas durante unha carreira ilegal en Yepes, Toledo. O atropelo ocorría cando o mozo facía unhas manobras temerarias. Rebentan o cristal ou a porta e van directos á máquina come cartos. Son golpes rápidos e estánse repetindo nos bares de Narón. Así que a policía investiga xa varias denuncias que describen os mesmos feitos. Son os restos da desfeita que deixou o último golpe á hostalería en Narón. Por este burato no cristal entraron os ladróns de madrugada e directos á máquina come cartos. Tardaron un minuto de romper el cristal y la tragaperra. Y se llevan los 2 cascos en las tragaperras y nada más. Puideron levar cousa de 1.500 euros. Eran 2 encapuchados e con luvas. Foron rápidos, pero non precisamente delicados. Espertaron os veciños cos golpes. Y son los que salieron, vieron a 2 chicos salir y claro, llamaron a la policía. E despois soubo de que entraran noutros locais esa mesma noite. Hay muchos locales que están abriendo. El otro fue la semana pasada que fue en el Rich. Sí, hay varios.
Antes desta ondada de roubos hai xusto un ano houbera outra. Case en fronte do bar de Gustavo colleron os ladróns coas mans na masa. Tamén entraran pola Comecartos. Viñan de tentalo antes aquí, neste bar da Estrada de Cedeira. Romperon o cristal e non conseguiron entrar, porque eu vivo aquí cerca e me chamou a camarera e bueno, podemos controlar toda a situación para chamar a policía e... Están preocupados polos novos asaltos. Está habendo roubos outra vez e eu estarei, mandarei unha cama aquí no almacén e dormir aquí. A policía investiga varias denuncias presentadas nas últimas semanas. Entraron ou tentaron entrar en varios establecementos de Narón e Ferrol. En Ames, na localidade de Bertamiráns, aparecían esta mañá 3 coches coas ventás reventadas despois de que alguén entrara a roubar neles. Son danos cuantiosos, pero o botín foi escaso, unhas moedas soltas e unha baliza de emerxencias que, segundo a policía, xa se está a converter nun obxecto de desexo dos ladróns. En Burela xa non falan doutra cousa. Na tarde do domingo vivían unha escena que parecía de película, pero que foi ben real. Varios axentes tiveron que efectuar disparos ao aire para reducir un home cun coitelo na man que ameazaba os que se achegaban a él. O incidente tivo lugar sobre as 5 da tarde do domingo. Un home visiblemente alterado percorría o paseo marítimo de Burela cun coitelo na man. Alertadas as forzas da orde, varios axentes da Garda Civil intentaron que soltara a arma, pero foi sin éxito, así que se viron obrigados a realizar varios disparos ao aire para que depuxera a súa actitude. Levaba un coitelo e nada, amenazou aos guardias co coitelo e claro, houve que rodealo hasta que conseguiron reducilo, claro. Foi bastante bravo, que eso non había 7 ou 8 guardias e o chaval deu que facer. Que eso non deu que facer, claro, eu non digo nada, con un coitelo na mão, ben sabes como é. Actuaron ben, vaya, tiveron a mente fría. Tiraron uns tiros al aire para reducirlo, entón pousou o cuchillo, tirouse ali no fondo da playa, entón foi cando tiraron os guardias encima dele e los reduciron. Guardia Civil correndo atrás do paisano, depois colleron, levaron para arriba e era máis. Ninguén saiu ferido e tras a súa detención o home foi trasladado ao hospital para unha valoración. Pasa que mobilizou os bomberos, mobilizou a Guardia Civil, mobilizou a 112, a todo María Santísima. Tanto a Asociación Unificada como a Asociación Española de Gardas Civís defenden a rápida e eficaz actuación dos axentes en Burela e denuncian a falta de medios materiais e humanos coas que os corpos de seguridade teñen que afrontar situacións de alto risco. O mal estado da Estrada Nacional 540 provocou un accidente de tráfico en Guntín. A condutora dun turismo tivo que ser trasladada ao hospital. Sabemos como se atopa? Está ferida leve, en realidade non foi un accidente moi grave, pero sí que os accidentes aquí son constantes e sobre todo tamén os incidentes cos coches polo malísimo estado da Nacional 540, sobre todo os usuarios denuncian problemas nos amortiguadores e tamén nas rodas. Nos fixemos parte deste percorrido en coche, padecimos eses fochancas de varios centímetros de profundidade, algunhas delas de varios metros de lonxitude. Moitos veciños comentábannos aquí que eles tratan de evitar na medida do posible circular por esta estrada e buscan vías alternativas, pero tampouco é sinxelo, pero din que temen pola súa seguridade, pola integridade tamén do seu vehículo. De feito, xa fixeron varias movilizacións pedindo o arranxo desta vía e teñen previsto facer outras no mes de marzo e sí que hai un proxecto para reformar este vial, pero non será de momento e tampouco será sinxelo se continúa chovendo. Os que circulan a cotío pola Estrada Nacional 540 entre Lugo e Ourense non paran de denunciar o mal estado da vía desde hai tempo. Pero despois de todo o que choveu nas últimas semanas, a súa preocupación e a indignación van a máis. Fatal, inviable, intransitable, un desastre. Es que ni unha ambulancia pode pasar por unha carretera. Fatal, toda con fuchancos, con un muratísimo, non hai por onde apartar. Ayer hubo 2 accidentes precisamente, y no te cuento ya los reventones de ruedas. Vale, eso es un desastre. Nun dos 2 accidentes rexistrados este domingo preto de Guntín, un coche petou cos baixos nunha das fochancas e a condutora tivo que ser atendida de lesións no hospital polo impacto do golpe. Como están cheas de auga, plaf, pasas por riba. Moi preto, outro vehículo tivo que ser tamén auxiliado a reventar 2 rodas. Nos talleres da zona din que isto é cada vez máis habitual. De todos os días se reparan rodas porque reventóse, llantas reventadas, amortiguadores reventados. Un dos meus fillos que iba a traballar
rompeulle unha roda así, un burato de grande nunha puchanca, subindo Picato. É que en algún sitio tens que tirar o carril contrario para poder evitar os baches, que non hai escapatoria, ou os comes ou te vas ao carril contrario. En Calde, Taboada ou Chantada levan convocado regularmente protestas para pedir o arranxo urxente da vía. Hai unos baches de 40 centímetros, non se pode andar así por unha carretera. E xa non vou por aí, vou dar a volta a Monterroso. Me pregunto yo onde están os responsables. O delegado do Goberno recoñeceu estes días que as actuacións previstas polo Ministerio de Transportes non se están podendo realizar ao ritmo previsto por culpa das chuvias persistentes. Na 6 en Baralla traballan para retirar este camión lituano que emborcou na vía. O tráfico en dirección a Coruña ten que ser desviado pola Nacional Sexta. Na zona está xa un guindastre de gran tonelaxe que vai levantar o camión. Nese treito xa había restriccións de tráfico porque tamén está pechado o túnel de Neira tras o desprendemento hai uns días da lona impermeabilizante. A falta de experiencia ás veces xoga malas pasadas, iso foi o que ocorreu cun dos traballadores do Servizo de Recollida de Lixo de Ourense. O camión que conducía acabou encaixado baixo unha ponte do barrio do Polvorín. E é que calculou mal a altura do camión e non deu pasado. Por sorte non houbo feridos, pero a operación para retiralo sí que foi difícil. Igual que aquí no Reino Unido a chuvia non dá tregua. O inicio de 2026 bate xa marcas como de máis precipitacións. Choveu, María, prácticamente todos os días. A chuvia está a ser a gran protagonista neste inicio de ano no Reino Unido, con precipitacións prácticamente todos os días e semanas enteiras de ceos anubrados. Unha inusual situación atmosférica está a enviar borrascas de xeito constante cara ás illas, deixando acumulacións de agua históricas en zonas de Inglaterra e Escocia. De feito, os rexistros sinalan que ata o momento este está a ser o ano máis chuvioso dende que existen medicións. E, por exemplo, xaneiro foi o mes máis chuvioso en 149 anos en Irlanda do Norte. E a pesar de que a chuvia deu unha tregua nos últimos días e por fin se puido ver o sol, espéranse de novo precipitacións intensas para as vindeiras semanas. Tamén aquí as chuvias seguen provocando incidencias, estas no barrio dos Praceres en Pontevedra. Os veciños despertaron coa rúa chea de auga e a situación durante a madrugada foi difícil. Repítese, ademais, semana tras semana e os veciños piden xa unha solución. Nos teremos que esperar ata o día 51 deste 2026 para poder gozar do segundo día seco do ano. O bo do sol que chega o venres e que aguantará con nós polo menos din que 3 días. Xa fai falta. Xa a piques de eternizarnos debaixo do paraugas. Xa hai que andar así co paraugas posto e ala. É vivir así. E hai quen decide conxurar os elementos cunha xestión algo optimista das expectativas. A chuva é uma graça de Deus, né? Já é graça demais. As pessoas ficam mais mal-humoradas. 8 euros, puñetero paraguas. Hai outra mala noticia. Hai que poñer o foco no mércores. O mércores chega unha borrasca outra vez bastante profunda, vai nos deixar avisos por vento, vai nos deixar un temporal no mar, incluso vai a meter aire frío, nevará nas zonas de montaña. É unha noticia boa. E será o venres, ese o día no que o anticiclón si consiga xa subir o suficiente cara ao norte para protexer tamén a Galicia da chegada destas borrascas e aí posiblemente teñamos ese segundo día seco do ano. A ver se é certo, porque senón, mi má. Esperemos que sea así, porque isto non ten traza. A parte boa desta noticia é que non vai a ser como o pasado sábado, que foi un anticiclón moi transitorio, senón que desta volta parece que vai a quedar, polo menos, ese propio venres, o sábado e tamén o domingo. Sábado e domingo de sol e con suba de temperaturas. E ollo co que lles contar agora. Trátase dun reto viral entre a mocidade que consiste en inxerir doses tóxicas de paracetamol que obriguen a ingresalos no hospital. Canto máis tempo pasan ali, maior é o recoñecemento que teñen nas redes. Os expertos advirten do perigoso da conduta que pode producir graves problemas de saúde, danos hepáticos ou mesmo ter que recorrer a un trasplante de fígado. Deste xeito advirten os doutores sobre un dos últimos retos virais que se teñen detectado en redes entre os cativos. Me dije, esto no puede ser real.
pero lo es. Se ha puesto de moda entre los jóvenes un reto, si se puede llamar así, peligroso y sin sentido, con un medicamento que todos tenemos en casa, el paracetamol. Sin saber que hacer esta inconsciencia tiene un alto riesgo mortal. Todos tenemos este medicamento en casa y eso es lo que lo hace tan peligroso. O chamado reto do paracetamol levou o Hospital Materno-Infantil de Málaga a varios menores de entre 11 e 14 anos con intoxicacións graves. É un dos últimos casos coñecidos. Todo consiste en consumir polo menos 10 gramos deste medicamento. Despois, comparten nas redes sociais as complicacións que sufriron e o tempo que pasaron ingresados. Bueno, evidentemente o máis afectado é o fígado, porque, vamos, a metabolización en maior parte producese no fígado, pode ter unha insuficiencia e todas as complicacións que deriven, que, bueno, poden ser, bueno, incluso con causa de morte, pero, bueno, é unha situación moi grave, é un sinsentido realmente facer eso. O reto non se deu tan só en España, tamén se detectaron casos noutros países europeos e mesmo nos Estados Unidos. Advirten, ademais, que se teñen consumido outros medicamentos. Os expertos recomendan advertir a familiares e amigos e chamar o 112 de sospeitar que alguén tentara facelo. Enlaza hoxe el luns borralleiro e celebran a Farrapada, unha auténtica batalla de trapos cheos de lama. Para esta tarde esperan a baixada da Morena. Andrea. Sí, efectivamente, hoxe aquí enlaza Día Grande con ese luns borralleiro. Aquí nesta praza da Picota ta fai unhas horas había centos de persoas tirándose farrapos con lama. Como estades vendo, esta praza agora mesmo está completamente enlamada, pero perfecta para o que resta de día, para esa troula que vai continuar. Como dicías, para esta tarde o programa consistirá nesa baixada da Morena dende Cima de Vila ata esta mesma praza, onde collerán protagonismo esas formigas enfurecidas polo vinagre, polo tanto, moita tradición hoxe aquí en Lata, pero, sobre todo, moita troula. A bordo dun iate percorreron hoxe moitos as terras da Moeiro. Temos un chalei cerca, onde, bueno, é onde descansamos, vimos, acercamos aquí a este fermoso pobo. Lonxe de afastar as ganas de festa, o exceso de auga deste inverno impulsou a creatividade dende portaavións a barcos vikingos, de pesca ou mesmo un tiburón. Este ano hasta acertamos, porque todo vai de auga, entón... 6 meses pensando neste carnaval e outros 6 programando o seguinte. Unha trintena de carrozas percorrerán as aldeas da Moeiro, Cea e Maside durante todo o día. Unha visita agardada con ansia polos veciños que os reciben coa mesa posta. É unha alegría para o pueblo. Se lle falta os carnavales, cada vez pois isto crece máis. Non dirá menos a xente, pois as generacións siguen. Tradicións que medran xeración tras xeración, como o luns borralleiro de Laza, a praza da Picota quedou pequena un ano máis para acoller a tradicional farrapada. Toda a estrategia é boa para intentar salir indemne desta guerra de lama. É o preludio dun dos momentos máis álxidos deste entroido, a baixada da Morena, unha catarse colectiva coas formigas e a fariña como protagonistas. Iso será o caer a tardiña, pero ao longo de toda a xornada a retranca e o bo humor desafiarán o tempo para converter as rúas en protagonistas da festa por toda a provincia de Ourense. O de enlamarse con borralla polo entroido non é exclusivo de Laza. A milleiros de kilómetros de distancia no norte do Brasil celebran o que podíamos chamar un domingo borralleiro, aínda que máis que borralla é lama de manglar. O evento coincide co carnaval, pero ten máis de reivindicación ecoloxista que de manifestación etnográfica. Co baño de lama queren concienciar da necesidade de protexer a fauna do manglar moi rico en cangrexos. E ollo porque isto tamén é celebración de carnaval na localidade de Ivrea, ao norte de Italia, a laranxazo limpo, ben sendo a versión italiana da famosa tomatina de Buñol. Pero na localidade valenciana os tomates están maduros e non fan dano. Por iso os italianos van protegidos, con cascos e ombreiras de fútbol americano.
E volvemos neste punto a Galicia e é un deses puntos onde o entroido se celebra en maiúsculas. Verín, como ven, pois as nubes toman un poquinho de altura ali, apenas lles vai caer precipitacións nesta xornada de luns, irá pouquiño a pouco levantando esa nebulosidade. Onde continuaremos con ese ambiente gris será na Coruña e ademais falando dese aviso amarelo tamén pois por mala mar. Un aviso amarelo que está tamén na zona da Mariña, non só no litoral da Coruña. Polo demais, precipitacións que van ser un pouco máis importantes nesas provincias máis atlánticas. Continuamos con ese suroeste que trae o vento e as temperaturas máximas en aumento. De todo, incluso da chegada dese anticiclón, falamos en canto rematen os deportes. É a enésima erupción do volcán Kilauea en Hawái, concretamente a número 42 dende decembro de 2024, cando comezou un ciclo de erupcións intermitentes. Sobra dicir que é un dos volcáns máis activos do mundo e un dos que máis turistas recibe, que adoitan ver o espectáculo en helicóptero. O Kilauea expulsa lava por dúas fontes e os chorros alcanzan os 300 metros de altura. Máis mostras do carnaval está no norte da Arxentina, aínda que máis que unha de carnaval parece unha de vaqueiros cando son atacados polos indios dende o Alto Outeiro. Os que se xogan o físico descendendo por este terreo esvaradío coa visión reducida polas máscaras son os diaños, personaxes protagonistas na celebración. Aqueles que conseguen chegar abaixo dunha peza rematan o día cunha ofrenda á Nai Terra. Facendo o diaño o indio, segundo se vexa, rematamos. Mañá día grande do entroido, teñan listo o disfrace. Boa tarde.